Bo día. Esta é a incorporación dunha estrofa de Rosalía de Castro nun poema de Salvador García Bodaño, de Vigo. Eu vou recitar tres estrofas de Salvador e vos ides a recitar a estrofa de Rosalía. Que vos parece? Comezamos. Ao vir do traballo, cando finda a mañá, na casa me esperas cun beizo e o santar. Sinto nos meus beizos dos teus o quentar, en todo o lar ulé o recendo do pan. Ainda tan pobres, sempre un rico é, se o amor non falta, e hai que comer. Moi ben. Amigo, queremos cuidar. Que seguí cantando na beira da.